O bo entendemento do que fixeron gala os grupos da Corporación de Ribeira no pleno extraordinario celebrado a pasada tarde non facía presaxear o desenlace da sesión ordinaria de novembro, celebrada xusto a continuación. No primeiro, saiu adiante o acordo para conceder a medalla de ouro á Confraría de Pescadores de Carreira e Aguiño, proposto polo PP. Aínda que os grupos de goberno reprocharon aos populares non ter consensuado previamente a iniciativa para promovela en conxunto, todos os grupos votaron a favor, a excepción do edil Fernando Abraldes, que se abstivo por formar parte do cabildo da entidade. Esta boa tónica nada tivo que ver co pleno ordinario celebrado a continuación, que acabou cos populares abandonando a sesión durante o debate dunha moción presentada por eles sobre os bonos comercio. O detonante desta reacción foi un comentario do alcalde sobre a voceira popular. A señora San Pedro, de que traballa neste momento? Ten unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do mar. Por tanto, é que non sei que nos estén acusando a nós de dicir de que estamos na foto cando a portavoz do Partido Popular o único que ten é unha dedicación para facerlle fotos e vídeos ao conselleiro do mar. Por favor, iso había que facelo mirar. Por favor, señora Barreiro, non vou admitir improperios así. Señora Barreiro ten unha chamada á orde. Ben, bueno, pois vostedes están facendo político. Vale. Van a facer vostedes ese número. Moi ben. Perfecto. Perfecto. Moi ben. Se vostedes son incapaces a respetar... Moi ben, se vostedes son incapaces a respetar iso... Por favor, non entren en diálogo. Deixen, por favor, se queren marchar, poden facelo, pero por favor, deixen, por favor, señor Vidal. Moi ben. Tras abandonar o pleno, os concelleiros do PP comparecían esta mañá para explicar a súa postura. Din os populares que non é esta a única falla de respecto por parte do Executivo o que acusan de menosprezar sistemáticamente a oposición. Dende logo, nós non imos a consentir que se nos falte ao respeto nin como grupo municipal, nin a nivel particular a ningún de nós. Creo que xa levamos aguantado moito e creo que non vamos a soportar pois que nos estén ninguneando pleno tras pleno, mes tras mes en cantidade de intervencións. Dende logo tamén creemos que debemos facelo polos 5.179 votantes que tivemos nas eleccións do ano 2023. Ademais de borrar o seu rastro dos perfis oficiais do Concello, acusan o Executivo de falla de diálogo e transparencia, sen convocar apenas xuntas de voceiros no que vai de legislatura. E o que non vamos a consentir son episodios como o que tivemos que vivir o día da inauguración do módulo de atletismo, no que os concelleiros do Grupo Municipal Popular se situaban para sacar a foto de familia e o responsable de comunicación do Concello lles dixo que se retiraran, por favor, que tiña órdenes de que eles non aparecesen na foto. Vale, eso non se pode consentir cando estamos falando dun acto institucional, onde estamos falando de xente que pertence a unha corporación municipal. De logo, se o alcalde quer dar esa imaxe de democrático, o que demostra é todo o contrario. Non vamos a consentir que se lle bote de ningunha foto institucional aos nosos concelleiros. Creo que é algo que temos que defender. Creo que somos 10 concelleiros e creo que merecemos o respeto e os ribeirenses que nos votaron merecen o respeto por parte dun equipo de goberno que se crea ademais o máis democrático do mundo mundial. Polo tanto, non vamos a consentir eso. Ao igual que queremos denunciar o uso absolutamente partidista que se fai das redes sociales municipales, das que nos eliminan todo rastro de vida. Entenden que este xeito de proceder nada ten que ver coa participación cidadá da que din tanto presume o Executivo.